A cabeza do faraón Tutmosis coa súa coroa branca como símbolo de Alto Exipto, a réplica da tapa do sarcófago do faraón Ramsés ou fragmentos da decoración de pazos son algunha das pezas centrais que podemos atopar desde hoxe no Museo Centro Gaiás, como parte da mostra Faraón, Rei de Exipto. Un percorrido visual pola historia agochada tras os faraóns, por máis de 3.000 anos de historia. O mundo dos reis, sempre co seu desexo de vincularse á figura de deuses, os seus símbolos de poder ou os tan relevantes elementos do lugar funerario, son parte do que poderán descubrir os visitantes. Tamén os aneis e colares ou ilustracións que imitan o gran papiro Harris, de 42 metros de lonxitude, un dos máis longos que se conservan do antigo Exipto. Faraón, Rei de Exipto, de martes a domingo en horario de 10 da mañá a 8 da tarde no Museo Centro Gaiás, na Cidade da Cultura, a partir deste sábado e ata o 15 de agosto. A entrada é gratuita e hai opción de visita guiada.